estamos aquí con Bea e Tina, non somos todos os que estamos, pero estamos todos os que somos, non? Alma mater, dúas das pezas fundamentales da carreira desta edición, que un total éxito, non, Bea? A verdade é que sí, superou todas as expectativas. Pasamos dos 500 inscritos, batimos récord. Aí, como nós, que batimos récord sempre. E detrás deso, Tina, moitas horas de vídeos, moitas publicacións. Botaste a conta o número de publicacións e o número de visualizacións que temos? Levo enganchado ao móvil un mes inteiro. Cantas horas ao día? Mira só cantas horas botas ao día? Non podo mirar porque moito tempo. E se a eso lle sumamos whatsapps, chamadas de teléfono... E se lle sumamos as gestións túas, de Patri, de Vane, de Xosé María, as túas, a miñas poucas, do Presi marcando, todos os colaboradores, cantas, etcétera. Moito traballo. Cantas horas se botarán? Moito traballo. Non podemos calcular, pero o último mes intenso. Compensa? Pero compensa. Compensa, sempre. En que sentido compensa? Pois mira, ver a xente mañán contenta, disfrutando do noso enclave maravilloso que temos este ano. Do Castelo. Da compañía, porque mañán vai a ser un día de socializar a lo grande, a lo bestia. Eso é o noso, Iso é o que nos vai a nós, a festa, joder. É o que nos vai a nós. Entonces, que queden contentos e que salgan ca sensación de que fixemos todo o que pudemos, a mí xa me vale. É un pouquiño máis. Sempre facemos un pouquiño máis, pero simplemente con que queden ca sensación de que fixemos o que pudemos, a mí vale. Este ano, eu creo que un dos acertos, Tina, foi o paso, Buah, increíble. A xente vai encantar. Eu creo que lle faltaba a carreira, non? Faltaba isto. Sí que lle faltaba. Tiñámoslo ao ladiño, non víamos, o bosque non nos deixaba ver os árboles. Tapa moito. Eso é as horas de traballo, non? Que xa nin pensamos, ni nada, non? Pero guai é que vamos a descubrir xuntos. Totalmente. Eso é o que mola. Bueno, a mí gustaríame tamén que se achejara ese home grande que está aí. Pasa aquí. Que bueno, desde que me fun eu me puxen ao lado un pouco, quedoulle el o tema de responsable técnico da carreira. Que non estás armado para esta carreira? Trampas, moitas trampas. Cambia moito o circuito ou non? Non, o circuito non é que cambie especialmente. As trampas son sobre todo para xente da andaina, que non é unha andaina a luso. É unha outra andaina, non. É un trail camuflado detrás das palabras andaina, pero o recorrido é exactamente o mismo. Está para mí. É unha andaina tribu trail. Sí. É unha andaina para mí, que non corre un carallo, pero que podría facer, É para traileros lentos. Como a mí. O que sí que me sorprende é que este aquí a actual presidenta e o presidente non vos anterior non vos estiades peleando, non? Bueno, escoita, é que nós peleámonos, como se suele decir, na casa. Solucionamos na casa. De portas afora todo ben, sempre, sabes? Tina, canta xente invitastes? A canta lle dixestes, tendes que vir a Vitres, tendes que vir ao Trail dos Indios. Pois a todos os amigos, a todos os compañeiros de outros clubs. Eu creo que vostes a que máis invitastes, a que máis rascastes por aí xente. Pero ao final quedas, o sea, conoces a moitísima xente, che conoce, e ao final aquí sempre o pasan ben. Totalmente, se non nos apuntarían que eu arriesgueime, porque invitamos a xente do mundo do atletismo. Mi madre, bueno, xa lle fixamos unha pruebiña para eles, uns 9 kilómetros. Para que veñan descubrir que hai outros mundos. Porque este ano Manolo de novedad tamén carreira de 5 kilómetros. Non de 5, perdón, de 9. 5 era os que necesitaba eu. Sí, non estica sacando, que senón... Sí, bueno, temos unha distancia máis corta, que se leva a xente en autobús hasta Piñeiro. Salen do que sería o primeiro avituallamento das outras distancias. Bueno, quítase aquí un tramiño de río que xa é común, entonces creo que queda ca esencia da carreira, que subido ao Vixiador, a remontada do río, baixada ao Castelo, Bosque Encantado. Creo que queda unha carreira moi bonita, ao mesmo tempo ten máis negativo que positivo, pode ser bastante rápida tamén. Bueno, se non vais a nos ir ao vídeo de man, Bea, veña, as últimas palabras para... Sí, eu teño clarísimo. Agradecer a todos os voluntarios, a todos voluntarios que veñen a botarnos unha man, e as colaboracións, que sin eles iba a ser bastante complicado, imposible. Sin eles non somos nada.
a continuación a carreira, porque isto emítese xusto antes de que sala a carreira de larga, non? Porque por ir cunha secuencia. Así que, nada, moitas gracias a todos e que sala todo ben.